Ola rapazas, rapaces, ben, xa estamos na composición de texto histórico número 10. Polo tanto, avanzamos cara ao seguinte bloque que corresponde co bloque 8, onde se analiza toda a trayectoria económica tamén do movemento obreiro da España do século XIX. A primeira composición deste bloque fai referencia ao proceso de reforma agraria que recibe o nome do proceso desamortizador. En primeiro lugar, temos que partir un pouco do contexto no que nos atopamos. Atopámonos nun contexto de establecemento e consolidación do Estado liberal. Concretamente, a hora de falar do proceso desamortizador, deberíamos de falar do reinado de Isabela II, xa que este proceso, o proceso máis intenso, levouse a cabo baixo o seu reinado e, polo tanto, no momento da consolidación deste Estado liberal. De feito, a desamortización é un dos elementos e un dos piares fundamentais deste Estado liberal ao buscar un proceso de liberalización do mercado da terra. A hora de realizar o noso comentario temos que ter en conta os textos que nos podemos atopar. Seguramente o primeiro documento fará referencia á desamortización de Mendizábal, a desamortización eclesiástica que afectou ao clero regular. Por outro lado, despois veremos tamén no segundo documento probablemente a desamortización de Madoz, a desamortización que implicou a venta pública dos bens de propios e das terras comunais. E despois, por último, seguramente o último documento fará referencia a un balance sobre os efectos e as consecuencias que tivo o proceso desamortizador. A hora de realizar o noso comentario podemos partir dese contexto onde facíamos referencia á consolidación do Estado liberal, xa que un dos elementos fundamentais deste Estado liberal foi precisamente a transformación do réxime da propiedade. Falamos dun réxime que está completamente vinculado e asociado por un lado á nobreza mediante o morgado e por outro lado temos as terras de mans mortas que se atopan controladas pola Igrexa. Ambos tipos de terras, tanto as asociadas á Igrexa como tamén as asociadas á nobreza, son terras de señorío, é dicir, atadas polo réxime señorial. É por iso que este proceso liberalizador implicou a transformación do sistema da propiedade e, polo tanto, a abolición do réxime señorial, permitindo unha liberalización do mercado da terra. Ata aquí temos unha primeira parte que implica a abolición do sistema señorial, pero despois temos unha segunda parte que implica o proceso desamortizador. E para iso temos que entender que é a desamortización. A desamortización é a sustracción, a expropiación de terras e bens que poden ser de mans mortas ou bens de propios dos concellos para unha posterior venta pública mediante puxa. Cal é o obxectivo deste proceso desamortizador? Por un lado, o obxectivo será a recadación de beneficios, sobre todo para sanear a facenda pública, e despois, por outro lado, a última intención é xerar riqueza nacional a través da compra de terras por parte da burguesía que presumiblemente levaría a cabo un proceso de revolución agraria, de revolución productiva, e despois, por outro lado, tamén buscábase rexenerar a riqueza do campeseñado mediante a creación dun campeseñado propietario medio. A hora de falar das diferentes etapas que marcaron o proceso desamortizador, temos que falar dunha serie de precedentes. En primeiro lugar, os precedentes ideolóxicos ou teóricos que os temos nos ilustrados, como por exemplo no caso de Jovellanos co informe da Lei de Reforma Agraria, onde comezouse a criticar a excesiva concentración de terras en mans mortas, tamén excesiva concentración de terras no caso dos concellos e ademais un mercado da terra que estaba completamente anquilosado e que non era libre, o que impedía o acceso destas terras tanto á burguesía como tamén ao campesiñado. Os primeiros procesos desamortizadores leváronse a cabo baixo o goberno de Godoy. Foron unhas desamortizacións moi limitadas e co permiso da Igrexa a finais do século XVIII. Logo tamén, durante as Cortes de Cádiz e durante o trienio liberal entre 1820 e 1823, leváronse a cabo tamén outros procesos desamortizadores máis importantes, que implicou a posta en venta pública de bens da Inquisición ou tamén dos bens dos conventos que foron exclaustrados e posteriormente pechados por parte dos gobernos liberais deste período. A partir de aquí podemos falar de tres procesos desamortizadores ben diferenciados que tiveron lugar ao longo do reinado de Isabela II entre 1833 e 1868. Foron uns procesos desamortizadores alentados polos progresistas, paralizados na medida do posible por parte dos moderados e ao mesmo tempo moi criticados por parte da Igrexa e tamén por parte do sector máis absolutista. O primeiro proceso desamortizador é coñecido como a desamortización de Mendizábal, unha desamortización eclesiástica e que afectou sobre todo ao clero regular. Levouse a cabo en
1836 e previamente no 1835 abolíronse todas aquelas ordes contemplativas, é dicir, aquelas que non levaban a cabo ningún tipo de actividade de auxilio social. Estas terras foron vendidas cun obxectivo doble. Por un lado, conseguir financiación para facer fronte á guerra civil que estaba a ter lugar neste momento, refírome á primeira guerra carlista, e por outro lado tamén o que se buscaba era captar adeptos para un novo sistema liberal que sustentaba a monarquía de Isabel II. O segundo proceso levouse a cabo a partir de 1841, coñecido como a desamortización de Espartero, onde, ademais de continuar co proceso desamortizador dos bens do clero regular, incluíuse tamén os bens do clero secular que afectou a igrexas, a capelas, e cun obxectivo fiscal. A última etapa corresponde xa coa desamortización de Madoz. A desamortización de Madoz iniciouse en 1855 coa promulgación da Lei Xeral de Desamortización. Lei Xeral de Desamortización porque non solamente se continuaba coa desamortización eclesiástica, senón que tamén se iniciaba unha desamortización civil. A que afectou esta desamortización civil? Ben, por un lado as terras comunais e por outro lado os bens de propios dos concellos. Temos que ter en conta que os beneficios que se obtiveron desta desamortización, por un lado, foron para sanear as contas da facenda, pero tamén esta financiación foi empregada para a construcción do ferrocarril que estaba a ter lugar en este momento. A hora de facer un balance e analizar tamén os efectos que tivo o proceso desamortizador, podemos partir da idea de que se conseguiu acabar coas diferentes fórmulas xurídicas que tiñan atada a terra, a tiñan atada a igrexa e a tiñan atada tamén aos concellos. É dicir, conseguiuse unha liberalización do mercado da terra que beneficiou sobre todo a nobreza e a burguesía e que conseguiu tamén pôr en movimento ao 50% aproximadamente das terras cultivables que había en España. En segundo lugar, tamén temos que ter en conta que se conseguiu o obxectivo de axudar a consolidar o Estado liberal. Primeiro, porque se conseguiron adeptos por parte da nobreza e tamén da burguesía, e tamén porque se estaba a facer dano dende un punto de vista económico á Igrexa, unha institución que non puxo as cousas fáciles para a consolidación do Estado liberal. Tamén temos que analizar os límites da reforma agraria, temos que analizar os límites do proceso desamortizador. En primeiro lugar, temos que entender que non significou unha transformación real do sistema da propiedade, é dicir, gran parte da propiedade seguiu estando en mans de poucos, polo tanto, mantívose o sistema latifundista, sobre todo no centro e no sur de España. Ademais, temos que engadir que non houbo unha transformación real do sistema productivo, non houbo un incremento da productividade, unha revolución agrícola real. Ben, é certo que houbo un aumento da produción, pero sobre todo porque se incrementaron as terras cultivadas. Outro dos elementos negativos que podemos analizar deste proceso de desamortización é que gran parte da burguesía desviou o seu capital cara á compra de terras en lugar de destinalo ao proceso de industrialización. Outro aspecto que é digno de mención é sobre todo o papel do campesiñado neste proceso de desamortización. Prácticamente foi nulo, xa que os lotes que se crearon para vender despois en puxa pública eran enormes e demasiado grandes para seren accesibles para gran parte do campesiñado, que na maior parte dos casos pasaron a ser simples xornaleiros, sobre todo no centro e no sur de España. Por último, temos que engadir que o duro golpe económico non foi solamente para a Igrexa, senón tamén para os concellos, que perderon gran parte dos seus recursos económicos que viñan directamente destes bens de propios. E ademais, podemos engadir a perda importante dende un punto de vista artístico e dende un punto de vista dos bens inmobles que afectaron particularmente á Igrexa. A modo de conclusión, despois da breve síntese, o que podemos é analizar os efectos económicos, sociais e políticos que tivo o proceso desamortizador, afondando un pouco neste balance. A hora de facer un análise sobre este proceso desamortizador, ademais de recoller parte do balance que se analizou xa ou dos efectos deste proceso, podemos indicar que desta reforma agraria se esperaba unha auténtica revolución agrícola, unha auténtica transformación do sistema productivo, algo que realmente nunca sucedeu e que significara ao final un gran crecemento e un gran impacto económico para España. Pero realmente isto non se chegou a producir, polo menos neste momento. Así, a economía española continuou esperando a un proceso revolucionario no sector primario, todavía neste momento moi dependente da man de obra campesiña.